Neste exato momento, en cuanto lees estas palabras, o teu corpo está a ser bombardeado por radiación solar. Millóns de fotóns atravesan a atmosfera, penetran a túa pele, aquecen as túas células. O Sol, esa fornalla nuclear a 150 millóns de quilómetros de distancia, está literalmente a tocarte. E, no entanto, se pudesses viajar até meio caminho entre a Terra e essa estrela ardente, congelarias instantaneamente. O teu sangue transformar-se-ia em cristais de gelo. Os teus pulmões solidificariam. Como é possível que o espaço entre nós e uma bola de fogo de 15 milhões de graus seja mais frio que qualquer inverno terrestre? Esta contradição não é apenas curiosa. É a chave para compreender algo fundamental sobre a própria natureza da realidade. Imagina que estás numa sala completamente vazia. Paredes brancas, chão branco, teto branco. Nada mais. Agora imagina que alguém remove as paredes, remove o chão, remove o ar, remove tudo. O que resta? A tua intuição diz-te que resta espaço vazio. Mas aqui está o problema. O vazio não pode estar frio nem quente. A temperatura não é uma propriedade do espaço. É uma propriedade da matéria. Pensa nisso desta forma. Temperatura é movimento. Quando tocas numa panela quente, o que sentes não é calor abstrato. Sentes milhares de millóns de átomos de metal vibrando freneticamente, colidindo com os átomos da tua pele, transferindo energia cinética. Quanto mais rápido vibram, mais quente está o objeto. Na Terra, ao nível do mar, cada centímetro cúbico de ar contém cerca de 25.000 millones de moléculas, todas en movimento caótico, colidindo umas con as outras trillones de veces por segundo. É esa danza frenética que chamamos temperatura ambiente. Agora sobe acima das nubens, acima dos avións, acima da camada de ozono. A medida que ascendes, o ar tórnase máis rarefeito. Menos moléculas por centímetro cúbico. Menos colisões, menos transferencia de enerxía. A 100 km de altitude, na termosfera, un termómetro común marcaría temperaturas de 1000 graus Celsius. Mas un astronauta morrería congelado. Por qué? Porque embora as poucas moléculas presentes se movan a velocidades altísimas, son tan raras que non conseguen transferir calor significativo para un corpo humano. É como a diferenza entre estar nunha sala con 1000 persoas empurrándote e estar nunha sala con 3 persoas a correr moito depresa, mas que raramente te tocan. Continúa a subir. A 200 km, 300, 500. Entras no que chamamos espazo. Aquí, cada centímetro cúbico contén tal vez 10 átomos, non 10 millóns, non 10.000, 10. En toda a vastidão do espazo interplanetario, a densidade da materia é tan baixa que un único átomo pode viaxar millares de quilómetros sen colidir con outro. Non há medio para conducir calor. Non há moléculas suficientes para criar o que recoñeceríamos como temperatura. E aquí chegamos ao paradoxo central. O Sol emite radiación electromagnética nunha escala difícil de comprender. A cada segundo, converte 600 millóns de toneladas de hidrogenio en helio a través de fusón nuclear. Ese proceso liberta enerxía equivalente a 400 trillóns de volts. Esa enerxía viaxa pelo espazo na forma de fotóns. Luz visível, infravermellos, ultravioleta, rayos X. Un fluxo incesante de radiación que atravesa o vacío a 300.000 km por segundo. Mas aquí está o detalle crucial que muda tudo. Os fotóns non ten temperatura. Eles transportan enerxía, mas non son quentes nen fríos. Son apenas pacotes de enerxía electromagnética viaxando pelo vacío. Cuando eses fotóns atinxen algo, cuando coliden con átomos, cuando son absorbidos por materia, aí sin, a súa enerxía convértese en movimento molecular. Aí sin, cría un calor. Mas en cuanto viaxan pelo espazo vacío, son apenas información enerxética atravesando o nada. Pensa na luz solar que entra pela túa janela. O rayo de luz en sí non está quente. Podes ver o feixe de luz atravesando a sala, iluminando partículas de pó. Mas o ar ao longo do camiño non aquece significativamente. É apenas cando a luz atinxe a túa pele, o xán, unha parede, que a enerxía se converte en calor. Os fotóns son absorbidos, os átomos comezan a vibrar máis rapidamente e sentes calor. Sen materia para absorber a radiación, non há conversión en temperatura.
Agora imagina un astronauta flutuando no espazo entre a Terra e o Sol. Do lado virado para o Sol, o seu fato espacial absorbe radiación directamente. Sen atmosfera para filtrar, sen ar para dispersar a enerxía, os fotóns solares atinxen-no con forza total. A superficie exposta pode atinxir 120 graus Celsius. Mas do lado na sombra, virado para o espazo profundo, a temperatura pode descer a menos 150 graus. A diferenza entre luz solar directa e sombra no espazo non é de algúns graus como na Terra, é de centenas de graus, porque non há ar para distribuir o calor, non há convección, non há condución térmica. Este é o primeiro grande insight. O espazo non é frío, o espazo é ausencia. A ausencia de materia suficiente para ter temperatura. O que chamamos frío espacial é na verdade a temperatura que un obxeto asume cando irradia enerxía para o vacío sen receber enerxía de volta. É a temperatura do propio obxeto, non do espazo. Mas há unha camada máis profunda neste misterio. Mesmo no vacío máis perfeito que conseguimos criar en laboratorio, mesmo removendo cada átomo posível, o espazo nunca está verdadeiramente vacío. A mecánica cuántica revélanos algo extraordinario. O vacuo fervilla de actividade. Pares de partículas virtuais surxen e aniquílanse constantemente. Flutuações cuánticas crían e destroen enerxía en escalas de tempo tan curtas que non violan as leis da física. O propio tecido do espazo-tempo vibra con unha enerxía de ponto cero que nunca pode ser removida. E esa enerxía de ponto cero ten unha temperatura. Non no sentido clásico de átomos vibrando, mas no sentido cuántico de flutuações fundamentais. Se pudeses arrefecer un obxeto até ao cero absoluto e colocalo no espazo intergaláctico máis vacío posível, ele aínda recebería radiación. Radiación cósmica de fundo en microondas, o eco do Big Bang. Unha radiación que permeia todo o universo e que corresponde a unha temperatura de 2,7 graus acima do cero absoluto. Esta radiación foi descoberta accidentalmente en 1965 por Arno Penzias e Robert Wilson. Estaban a tentar eliminar ruído de unha antena de radio e continuaban a detectar un sinal persistente vindo de todas as direccións. Inicialmente pensaron que era interferencia de pombos que tiña un feito niño na antena. Limparan os excrementos. O sinal permaneceu. O que tiñan descoberto era a temperatura do propio universo. Entón aquí está a verdade completa. O espazo entre nós e o Sol non é frío porque está sello de algo xelado. É frío porque está cuasi vacío. E ese cuasi vacío ten unha temperatura mínima determinada pela radiación que sobrou do nacimento do universo. O Sol non aquece o espazo porque non há materia suficiente para aquecer. Aquece apenas os obxetos que absorben a súa radiación. A Terra, os planetas, os asteroides, as naves espaciais. Mas isto levanta unha questão aínda máis profunda. Se o espazo é tan vacío, se há tan poucas partículas para conducir calor, como é que a enerxía do Sol chega até nós? Como é que sentimos o calor de unha estrela a través de 150 millóns de kilómetros de vacío quase perfeito? A resposta está na natureza dual da luz. Os fotóns non precisan de medio para viaxar. Ao contrario do son, que precisa de ar para se propagar, a radiación electromagnética viaxa perfeitamente a través do vacuo. Mellor aínda, viaxa máis depresa no vacuo do que en cualquier outro medio. O vacuo non oferece resistencia nenhuma. Os fotóns solares viaxan do Sol até a Terra en 8 minutos e 20 segundos. Atravesan o vacío sen perder velocidade, sen desviar do camiño, nunha liña perfeitamente reta até colidiren con algo. E cando coliden con a atmosfera terrestre, algo extraordinario acontece. As moléculas de azoto e oxixenio absorben algúns fotóns e reemiten outros. A luz azul dispérsase máis que a vermella, por iso o ceo é azul. Os infravermellos son absorbidos pelo vapor de agua e dióxido de carbono, aquecendo a atmosfera. Os ultravioletas son bloqueados pela camada de ozono. Cada tipo de radiación interase de forma diferente con diferentes moléculas. E é esa interacción complexa que cría o clima, as estações, a vida. Mas há algo aínda máis extraño. A enerxía que o Sol emite hoxe foi criada no seu núcleo a millares de anos. Un fotón xerado no centro do Sol, onde a fusión nuclear ocorre, leva entre 10.000 e 170.000 anos para chegar á superficie solar. Por qué? Porque o interior do Sol é incrivelmente denso. O fotón é absorbido e reemitido trillóns de veces, seguindo un camiño aleatorio, unha camiñada bébada a través de camadas de plasma.
apenas cando finalmente emerxe da fotosfera e que pode viaxar libremente pelo espazo. Por tanto, a luz solar que aquece o teu rosto neste momento comezou a súa xornada no núcleo solar cando as pirámides do Exito aínda estaban a ser construídas. Pasou decenas de millares de anos a ricoxetear dentro da estrela. Depois viaxou 8 minutos a través do vacío. E agora, finalmente, transfere a súa enerxía para os átomos da túa pele, facéndoos vibrar, criando a sensación que xamas calor. Esta é a natureza profundamente contraintuitiva da realidade. O calor non é unha substancia que flui, é movimento molecular. A temperatura non é unha propiedade do espazo, é unha propiedade da materia. E a radiación non é quente nen fría. É apenas enerxía en tránsito, esperando encontrar algo para aquecer. Agora considera isto. Se colocases un termómetro no espazo, o que mediría? Dependería inteiramente de onde o colocases e como o orientases. Virado para o Sol, absorbería radiación e aquecería. Virado para o espazo profundo, irradiaría enerxía e arrefecería. Non estaría a medir a temperatura do espazo. Estaría a medir o equilibrio entre a enerxía que absorbe e a enerxía que emite. E ese equilibrio depende de inúmeros factores. A distancia ao Sol, a presenza de outras fontes de radiación, a cor e textura da superficie do termómetro. Un obxeto preto absorbe máis radiación que un obxeto branco. Un obxeto rugoso irradia de forma diferente de un obxeto liso. Os enxeñeiros que proxetan satélites e naves espaciais teñen de pensar constantemente nisto. Non poden simplesmente instalar un sistema de ar condicionado como nunha casa. Teñen de xerir cuidadosamente cuánto calor o vehículo absorbe e cuánto irradia. Usan superficies reflexivas para desviar radiación solar. Usan radiadores para emitir calor excesivo. Usan isolamento multicamada para proteger componentes sensíveis. E mesmo así, as variacións de temperatura poden ser extremas. A Estación Espacial Internacional ten un lado permanentemente virado para o Sol e outro permanentemente na sombra en cuanto orbita a Terra. A diferenza de temperatura entre eses lados pode chegar a 200 graus Celsius. Os painéis solares aquecen a máis de 120 graus cando expostos ao Sol. Os radiadores na sombra poden arrefecer a menos de 150 graus. E tudo isto acontece simultaneamente, separado por apenas algúns metros de estrutura. Mas há un aspecto aínda máis fascinante. A forma como o calor se move no espazo é fundamentalmente diferente da forma como se move na Terra. Na Terra, temos 3 mecanismos de transferencia de calor. Condución, cando átomos vibrantes transferen enerxía aos seus viciños a través de contacto directo. Convección, cando fluidos quentes soben e fluidos fríos desen, criando correntes. Irradiación, cando obxetos emiten fotóns infravermellos. Na Terra, os 3 mecanismos traballan en conxunto. Unha panela no fogán aquece por condución do metal. O ar á volta aquece por convección. E tudo irradia infravermellos. No espazo, apenas a radiación funciona. Non há ar para convección. Non há contacto suficiente para condución significativa. Un obxeto no espazo só pode arrefecer irradiando fotóns. E a taxa a que irradia depende da cuarta potencia da súa temperatura absoluta. Esta é a lei de Stefan Boltzmann. Significa que un obxeto 2 veces máis quente irradia 16 veces máis enerxía. Un obxeto 3 veces máis quente irradia 81 veces máis enerxía. Esta relación non linear cría comportamentos extraños. Un obxeto moito quente no espazo arrefece rapidamente no inicio, depois cada vez máis lentamente a medida que a temperatura vese. Nunca chega verdadeiramente ao cero absoluto, porque sempre há algunha radiación de fundo a atecelo lixeiramente. Atinxe un equilibrio onde a enerxía que absorbe igual á enerxía que emite. E aquí está algo que vai facerte repensar tudo o que axas que sabes sobre frío e calor. A temperatura máis baixa algunha vez rexistada na Terra foi de menos 89,2 graus Celsius na Antártida, en 1983. Parece extremamente frío, mas no espazo, á sombra de un asteroide distante do Sol, as temperaturas poden de ser a menos 250 graus. E en laboratorio, os cientistas conseguiron arrefecer átomos a bilionésimos de grau acima do cero absoluto. A esa temperatura, os átomos quase paran de se mover. Entran en estados cuánticos exóticos onde se comportan máis como ondas do que como partículas. Mas mesmo a esa temperatura incrivelmente baixa, aínda há movimento.
aínda há enerxía. O cero absoluto é un limite teórico que nunca pode ser verdadeiramente alcanzado. O terceiro principio da termodinámica disnos que sería necesaria unha cuantidade infinita de traballo para arrefecer algo até o cero absoluto. É unha asímptota. Podes aproximarte cada vez máis, mas nunca la chegas. Por tanto, cando ollas para o seu noturno e pensas no frío do espazo, lémbrate disto. O espazo non é unha coisa fría, é a ausencia de coisas quentes. É un vacío tan profundo que o propio conceito de temperatura quase perde significado. E, no entanto, ese vacío está permeado por radiación. Luz de estrelas distantes, radiación cósmica de fundo, rayos cósmicos de supernovas antigas, neutrinos fantasmagóricos que atravesan planetas inteiros sen interasir. O espazo non é vacío nin frío. É un océano de enerxía en formas que os nosos sentidos non conseguen detectar directamente. E o Sol? O Sol non aquece o espazo. Aquécete a ti. Aquece a Terra. Aquece cada átomo que absorbe os seus fotóns. Mas o vacío entre nós e esa fornalla nuclear permanece inalterado. Os fotóns atravesanno como fantasmas, invisíveis, intangíveis, até encontrar en materia. E só entón, nese momento de colisão, de absorción, de conversión de enerxía electromagnética en enerxía cinética, só entón existe calor. Esta compreensón muda a forma como ves o universo. Non é un lugar frío e hostil. É un lugar onde a temperatura é unha propiedade local, non global. Onde o calor existe apenas onde existe materia para o conter. Onde a enerxía viaxa libremente a través do vacío, esperando pacientemente por algo para aquecer. E iso lévanos a unha questão aínda máis profunda. Se o espazo é tan vacío, se as distancias son tan vastas, se a materia é tan rara, como é que o universo consegue ser tan estruturado? Como é que galaxias se forman? Como é que estrelas nacen? Como é que planetas se agregan? A resposta está nunha forza que ase a través do vacío sen precisar de meio. Unha forza que non se importa con o frío ou o calor, con o vacío ou a densidade. Unha forza que molda o cosmos á escala máis grandiosa imaxinável. Gravidade. A palabra parece simples, quase banal. Deixas cair unha caneta e ela cai. Saltas e voltas ao xán, tan obvio que raramente pensas niso. Mas aquí está o que a maioría das persoas non comprende. A gravidade non é apenas a forza que te mantén colada ao planeta. É a arquiteta invisível de tudo o que existe. É a forza que transforma o vacío caótico nun universo ordenado. E funciona de unha forma tan extraña, tan contraintuitiva, que cando finalmente a compreendes, nunca máis ollas para o espazo da mesma maneira. Comeza por imaginar isto. Estás a flutuar no espazo intergaláctico, non perto de neñuma estrela, non perto de neñuma galaxia, apenas tú e o vacío máis profundo que existe no universo. Millóns de anos luz de distancia da materia máis próxima. Neste lugar, a densidade media é de 1 átomo por metro cúbico, un único átomo de hidroxenio perdido nunha vastidão incomprehensível. E, no entanto, mesmo aquí, mesmo neste vacío quase perfeito, a gravidade está a traballar. Ese átomo solitario exerce unha forza gravitacional. Minúscula, sin, mas real, mensurável. E esa forza esténdese infinitamente en todas as direccións. Non há limite de alcance. Non há ponto onde a gravidade simplesmente pare de existir. Pensa na diferenza entre isto e cualquier outra forza que coñeces. Empurras unha porta e ela móvese. Paras de empurrar e o movimento cesa. A forza eléctrica entre dois ímanes enfraquece rapidamente con a distancia. Duplica a distancia e a forza cae para un cuarto. Triplica e cae para un nono. Mas a gravidade? A gravidade nunca desiste. Nunca desliga. Cada átomo no universo está gravitacionalmente ligado a todos os outros átomos. Tú, neste momento, estás a exercer unha forza gravitacional sobre a galaxia de Andrómeda, a 2,5 millóns de anos luz de distancia. É unha forza absurdamente pequena, mas existe, e Andrómeda está a puxarte de volta. Agora ven a parte verdadeiramente extraña. A gravidade non precisa de medio para se propagar. Non precisa de ar, non precisa de éter, non precisa de nada. Ase a través do vacío puro. Durante séculos isto tormentou os físicos. Como pode unha forza axir a través do nada?
como pode o Sol puxar a Terra a través de 150 millóns de quilómetros de vacuo. Isaac Newton, que formulou a lei da gravitación universal en 1687, sabía que a súa teoría funcionaba perfeitamente para prever órbitas planetarias, mas admitía abertamente que non facía idea de como a gravidade realmente funcionaba. Escreveu que a idea de axón a distancia, de unha forza agindo a través do vacío sen mecanismo físico, era tan absurda que neñún home con capacidade de raciocinio filosófico podería acreditar nela. E, no entanto, era exactamente iso que as súas ecuaxóns descrebían. A resposta só chegou máis de 200 anos depois, con Albert Einstein. E cando chegou, foi tan radical que aínda hoxe a maioría das persoas non compreende verdadeiramente o que significa. Einstein percebeu que a gravidade non é unha forza no sentido tradicional, é geometría, é a curvatura do propio espazo-tempo. Imagina unha cama elástica esticada, coloca unha bola de bowling no centro. O tecido cúrvase, cría unha depresión. Agora faz rolar unha bola de tenis pela superficie. Ela non viaxa en liña reta, cúrvase en dirección á depresión criada pela bola de bowling. Non porque haxa unha forza misteriosa a puxala, mas porque está a seguir a geometría curvada da superficie. Isto é gravidade. Masa curva o espazo-tempo á súa volta. Outros obxetos móvense a través dese espazo-tempo curvado, seguindo o que chamamos xeodésicas. Camiños que son localmente retos, mas globalmente curvos. Mas aquí está o detalle que muda tudo. Cuando Einstein publicou a teoría da relatividade xeral en 1915, non estaba apenas a descrever como obxetos masivos curvan o espazo. Estaba a dicer que o espazo e o tempo son a mesma coisa. Espazo-tempo, unha entidade única de 4 dimensóns. E esa entidade non é un palco pasivo onde os eventos acontecen, é un participante ativo. Pode curvarse, esticarse, ondular. Pode até rasgarse en singularidades onde as nosas leis da física deixan de funcionar. O vacío que pensaba ser nada é na verdade algo. Algo que pode ser moldado pela presenza de masa e enerxía. Agora aplica isto ao universo. Nos primeiros momentos após o Big Bang, há 13,8 mil millóns de anos, o universo era incrivelmente denso e quente. Mas non era perfeitamente uniforme. Había flutuacións cuánticas minúsculas, regións ligeiramente máis densas que outras. E esas flutuacións, esas imperfeições microscópicas, foron amplificadas pela gravidade. Unha región lixeiramente máis densa ten lixeiramente máis masa. Lixeiramente máis masa significa lixeiramente máis atrasón gravitacional. Esa atrasón puxa máis materia para a región, que se torna aínda máis densa, que puxa aínda máis materia. É un ciclo de feedback positivo, unha bola de neve cósmica. Ao longo de millóns de anos, esas pequenas flutuacións creceron, formaron filamentos de materia escura e gas. Eses filamentos intersectáronse, criando nós densos. Neses nós, a gravidade comprimiu o gas hidrogenio até que a presión e temperatura no centro se tornaron tan extremas que a fusión nuclear comezou. Naceron as primeiras estrelas. E esas estrelas agrupáronse en galaxias, e as galaxias agrupáronse en aglomerados. E os aglomerados formaron superaglomerados. Tudo isto aconteceu porque a gravidade axe a través do vacío. Porque non precisa de mello. Porque nunca desiste. Mas há algo aínda máis extraordinario. A velocidade a que a gravidade se propaga. Durante moito tempo pensouse que a gravidade era instantánea, que se o Sol desaparecese súbitamente, a Terra sairía inmediatamente da súa órbita. Mas Einstein mostrou que isto é imposíbel. Nada pode viaxar máis depresa que a luz. Nen información, nen enerxía, nen mudanzas no campo gravitacional. Se o Sol desaparecese agora, a Terra continuaría a orbitar normalmente durante 8 minutos e 20 segundos. Exactamente o tempo que a luz demora a viaxar do Sol até nós. Só entón, cando a última luz solar chegase, é que a perturbación gravitacional tamén chegaría. A Terra sentiría simultaneamente a escuridão e a libertación da órbita. Isto significa que a gravidade se propaga como unha onda. Ondas gravitacionais. Ondulações no tecido do espazo-tempo que viaxan á velocidade da luz. Einstein previuas en 1916, mas pensaba que serían demasiado fracas para alguma vez seren detectadas. Estaba quase certo. Demorou un século. En setembro de 2015,
Os detectores LIGO nos Estados Unidos captaron pela primeira vez unha onda gravitacional. Viña de 2 buracos negros que tiñan colidido a 1.300 millóns de anos nunha galaxia distante. A colisión foi tan violenta que converteu 3 masas solares en enerxía pura. Esa enerxía propagouse pelo universo como unha ondulación no espazo-tempo, e cando finalmente chegou á Terra, esticou e comprimiu o propio espazo nunha cuantidade menor que o diámetro de un protón. Pensa no que isto significa. O espazo non é rígido, non é fixo, é elástico. Pode vibrar como unha corda de guitarra. E esas vibracións transportan información sobre eventos cósmicos violentos, supernovas, colisóns de estrelas de neutróns, buracos negros a fundirse. Cada un destes eventos envía ondas gravitacionais a través do universo. E esas ondas atravesan tudo. Planetas, estrelas, galaxias. Nada as bloqueia, porque non estaba a viaxar a través do espazo, san o propio espazo a ondular. Agora volta a questão original. Por que o espazo é frío se o sol é quente? Ya vimos que o espazo non ten temperatura porque non ten materia suficiente, mas há unha camada máis profunda. A temperatura está relacionada con entropía, con desorden, con un número de formas diferentes que os átomos poden estar arranchados mantendo a mesma enerxía total. Un gas quente ten alta entropía, porque os átomos móvense caóticamente en todas as direccións. Un cristal frío ten baixa entropía, porque os átomos están ordenados nunha rede regular. E o espazo vacío? O espazo vacío ten a entropía máis baixa posível. É o estado máis ordenado, non porque estexa organizado, mas porque non há nada para desordenar. Mas isto cría un paradoxo. A segunda lei da termodinámica diz que a entropía total de un sistema isolado sempre aumenta. O universo tende para a desorden. E, no entanto, vemos estrutura por todo o lado. Galaxias, estrelas, planetas, vida. Como pode a entropía estar a aumentar se vemos orden a emerxir do caos? A resposta está na gravidade. A gravidade é única entre as forzas fundamentais porque sistemas gravitacionais ten entropía negativa. Cuando partículas se agregan gravitacionalmente, liberta unha enerxía. Esa enerxía aquece o gas circundante, aumentando a súa entropía. Mas o sistema agregado en sí tórnase máis ordenado, máis estruturado. A entropía total aínda aumenta, mas localmente vemos orden a emerxir. Pensa nunha nuben de gas no espazo. Inicialmente está fría e difusa. Baixa entropía porque as moléculas mal se moven, mas tamén baixa orden porque están espalladas aleatoriamente. Agora a gravidade comeza a pusar o gas para o centro. A medida que cae, gaña velocidade. Gaña enerxía cinética. As colisóns entre moléculas converten esa enerxía cinética en calor. A nube aquece, a entropía aumenta. Mas simultaneamente, a nube tórnase máis densa, máis concentrada, máis estruturada. Eventualmente, a presión e temperatura no centro tórnanse tan altas que a fusión nuclear comeza. Nace unha estrela. E esa estrela irradia enerxía para o espazo circundante, aumentando aínda máis a entropía total. Mas a estrela en sí é un obxeto altamente ordenado. Unha esfera de plasma en equilibrio hidrostático, con camadas distintas, procesos nucleares organizados, campos magnéticos complexos. Este é o truque cósmico. A gravidade cría orden local, aumentando a desorden global. E falo a través do vacío, sen precisar de medio, sen se importar con temperatura. É por iso que o universo pode ser simultaneamente frío e estruturado. O vacío entre as estrelas non precisa de estar quente para permitir que a gravidade funcione. A gravidade ase a través da xeometría do espazo-tempo, non a través da transferencia de enerxía térmica. Mas há un limite para este proceso. Eventualmente, todas as estrelas van morrer. Van consumir todo o seu combustível nuclear. As anás vermellas van arrefecer lentamente ao longo de trillóns de anos. As estrelas masivas van explodir en supernovas, deixando para atrás estrelas de neutróns ou buracos negros. E eses remanescentes van continuar a orbitar, a colidir, a fundirse. Mas cada colisón irradia enerxía gravitacional. E esa enerxía é perdida para o universo. Nunca volta. Ao longo de escalas de tempo inimagináveis, todos os buracos negros van evaporar a través de radiación Hawking.
E o universo vai ficar con nada alén de fotóns de baixa enerxía espallados por un espazo en expansão. Entropía máxima. Desorden total. Morte térmica. Mas mesmo nese futuro distante, a gravidade aínda estará a traballar. Os fotóns aínda van curvar lixeiramente o espazo-tempo. As flutuações cuánticas do vácuo aínda vão criar pares virtuais de partículas. O universo nunca estará verdadeiramente morto. Apenas incrívelmente, incompreensivelmente frio e vazio. E talvez, apenas talvez, flutuações quânticas raras possam criar novas regiões de baixa entropia. Novos universos bebê brotando do vácuo. Novos Big Bangs. Novos ciclos de estrutura emergindo do caos. Isto é especulação, claro. Não sabemos o que acontece em escalas de tempo tão vastas. Mas sabemos isto. A gravidade é a força que dá significado ao vazio. Sem gravidade, o universo seria apenas um gás uniforme de partículas expandindo-se para sempre. Sem estrutura, sem estrelas, sem planetas, sem vida, sem ninguém para fazer perguntas sobre por que é que o espaço é frio. A gravidade transforma o vazio num cosmos, e falo através de uma propriedade tão estranha que ainda hoje nos custa compreender. A curvatura do próprio espaço-tempo. Agora pensa nisto. Estás a ler estas palavras na superfície de um planeta. Esse planeta orbita uma estrela. Essa estrela orbita o centro de uma galáxia. Essa galáxia está a cair en direção ao grande atrator, uma concentração masiva de matéria a 250 millóns de anos-luz de distancia. E tudo isto está a acontecer porque o espaço-tempo está curvado. Não estás parado. Estás a cair. Sempre estiveste a cair. A gravidade non te puxa para baixo. Tú estás a seguir o camiño máis reto posível a través de un espazo-tempo curvado. E ese camiño acontece de te manter na superficie da Terra. Cuando saltas, non estás a lutar contra unha forza. Estás temporariamente a seguir unha xeodésica diferente, unha que te leva para cima. Mas a curvatura do espazo-tempo causada pela masa da Terra garante que esa xeodésica eventualmente te tras de volta. Non há cordas invisíveis a puxarte. Non há campo de forza a empurrarte. Há apenas a xeometría do espazo-tempo, e tú a seguir o camiño que esa xeometría dita. Esta compreensão muda tudo. O vacío non é pasivo, é activo, é moldável. É a tela sobre a cual o universo pinta a súa estrutura, e a gravidade é o pincel. Mas há algo que aínda non abordamos, algo que torna tudo isto aínda máis extraño. A gravidade non é apenas afetada pela masa, é afetada por cualquier forma de enerxía. Luz ten enerxía. Por tanto, luz curva o espazo-tempo. Non moito, mas curva. E iso significa que a luz non viaxa en liña reta perto de obxetos masivos. Cúrvase. Este efeito chámase lente gravitacional, e foi unha das primeiras confirmações experimentais da relatividade geral. En maio de 1919, durante un eclipse solar total, o astrónomo Arthur Eddington mediu as posicións de estrelas perto do Sol. Descubriu que a luz desas estrelas tiña sido desviada exactamente pela cuantidade que Einstein previra. A masa do Sol tiña curvado o espazo-tempo a súa volta, e a luz das estrelas tiña seguido esa curvatura. Foi unha sensación mundial. Os xornais proclamaron que Newton tiña sido derrubado, que o espazo era curvo, que o universo era máis extraño do que alguén imaginara. Hoxe usamos lentes gravitacionais para estudar o universo. Galaxias masivas curvan a luz de galaxias máis distantes, criando múltiplas imaxes distorcidas. Aglomerados de galaxias axen como telescopios naturais, ampliando obxetos que de outra forma serían invisíveis. E a través destas distorsións podemos mapear a distribuición de materia escura. Materia que non emite luz, que non interaxe electromagnéticamente, mas que curva o espazo-tempo a través da súa masa. Sabemos que existe porque vemos os seus efeitos gravitacionais. Vemos galaxias a rodar demasiado depresa para seren mantidas xuntas apenas pela materia visível. Vemos aglomerados de galaxias curvando a luz máis do que a masa visível xustificaría. Cerca de 85% da materia no universo é escura, invisível, detectável apenas a través da gravidade. E a máis, non só a maior parte da materia é invisível, como a maior parte da enerxía no universo é aínda máis extraña. Enerxía escura. Unha forma de enerxía que permea todo o espazo e que está a facer o universo expandirse cada vez máis depresa. Non sabemos o que é, non sabemos de onde vai.
Mas sabemos que existe porque medimos a aceleração da expansão cósmica. E essa aceleração só pode ser explicada se houver uma forma de energia com pressão negativa. Energia que empurra o espaço para fora em vez de puxá-lo para dentro. Cerca de 68% do conteúdo energético do universo é energia escura. 27% é matéria escura. E apenas 5% é matéria normal. Átomos, estrelas, planetas. Tu. Portanto, quando olhas para o céu noturno, lembra-te disto. 95% do universo é feito de coisas que não compreendes. Coisas que não podes ver. Coisas que só conheces através dos seus efeitos gravitacionais. O vazio entre as estrelas não é vazio. Está cheio de matéria escura. Está permeado por energía escura. Está vibrando con ondas gravitacionais de eventos cósmicos violentos. E tudo isto está a acontecer nun espaço-tempo que non é fixo, mas dinámico, que se expande, que se curva, que ondula. E aquí está a verdade final sobre por que é que o espazo é frío. Non é porque sexa hostil, non é porque sexa morto, é porque é vasto. Tan vasto que a enerxía está espallada tan finamente que raramente se concentra o suficiente para criar calor. Mas esa vastidão non é vacía. É estruturada pela gravidade. É permeada por campos. É atravesada por radiación. É o palco onde a danza cósmica acontece. E tú és parte desa danza. Cada átomo no teu corpo foi forxado no núcleo de unha estrela. Cada molécula foi reunida pela gravidade. Cada pensamento que tens é posível porque o universo é frío o suficiente para permitir estruturas complexas, mas quente o suficiente para permitir química. Es un padrón temporario de orden nun universo que tende para desorden. E a única razón pela cual existes é porque a gravidade conseguiu criar illas de estrutura nun océano de vacío. Mas há algo que aínda non dixemos. Algo que vai facerte questionar tudo o que pensas saber sobre a realidade física. A gravidade non é apenas unha forza que atúa a través do vacío. É unha forza que cría o propio conceito de vacío. Sen masa, sen enerxía, o espazo-tempo sería perfeitamente plano. Non habería curvatura. Non habería xeodésicas. Non habería distinción entre aquí e alí, entre agora e depois. O vacío só ten significado porque existe algo para curvalo. E aquí está o paradoxo que os físicos enfrentan há décadas. A relatividade xeral de Einstein describe a gravidade como xeometría. Curvatura do espazo-tempo. Funciona perfeitamente a escala de planetas, estrelas, galaxias. Mas a mecánica cuántica describe as outras tres forzas fundamentais como trocas de partículas. O electromagnetismo é mediado por fotóns. A forza nuclear forte por gluóns. A forza nuclear fraca por bosóns W e C. E durante quase un século, os físicos está intentado descrever a gravidade da mesma forma. Procuran o gravitón, unha partícula hipotética que mediaría a forza gravitacional. Mas ninguén conseguiu detetala. Ninguén conseguiu construir unha teoría cuántica da gravidade que funcione. E tal vez iso nos diga algo profundo sobre a natureza da realidade. Tal vez a gravidade non sexa como as outras forzas. Tal vez sexa máis fundamental. Tal vez o espazo-tempo non sexa un palco onde as partículas danzan, mas sin unha propiedade emerxente das propias partículas. Há teorías que suxeren isto. A teoría das cordas propón que todas as partículas son vibracións de cordas unidimensionais. Diferentes modos de vibración corresponden a diferentes partículas. E un dos modos de vibración corresponde ao gravitón. Nesta visão, a gravidade emerxe naturalmente da estrutura cuántica do universo. Mas a teoría das cordas requer dimensóns extra. Non apenas as 3 dimensóns espaciais e unha temporal que experienciamos, mas 10 ou 11 dimensóns no total. As dimensóns extra estarían enroladas tan pequenas que non as conseguimos detetar. Máis pequenas que un protón. Máis pequenas que un quark. Tan pequenas que existen apenas a escala de Planck. A esa escala, o propio espazo-tempo deixa de ser suave. Tórnase espumoso, cuántico. Flutuacións cuánticas crían e destroen pares de partículas virtuais constantemente. O vácuo ferve con actividade. E tal vez, apenas tal vez, a gravidade que experienciamos a nosa escala sexa apenas un eco desas flutuacións cuánticas. Unha propiedade estatística de algo moito máis fundamental. Mas isto é especulación. Non temos evidencia experimental para dimensóns extra. Non detetamos gravitóns,
não observamos a espuma quântica do espaço-tempo. Estamos a construir castelos matemáticos sem alicerces empíricos, e isso leva-nos a uma questão incômoda. Quanto do que pensamos saber sobre o universo é real e quanto é apenas matemática elegante? A relatividade geral faz previsões que foram confirmadas repetidamente. A dilatação do tempo, a curvatura da luz, as ondas gravitacionais. Foi uma confirmação espetacular da teoria de Einstein. Ondas no próprio espaço-tempo, viajando à velocidade da luz, distorcendo ligeiramente as distâncias entre objetos. Mas mesmo essa detecção levanta questões. As ondas gravitacionais que detectamos vieram de uma colisão que aconteceu há 1300 milhões de anos. Viajaram através de 1300 milhões de anos-luz de espaço. Atravessaram galáxias, aglomerados, vazios cósmicos. E quando finalmente chegaron á Terra, distorceron o comprimento dos brazos do detector LIGO en menos de 1 milésimo do diámetro de un protón. Pensa nisto. Unha distorsión tan pequena que é incomprensível á escala humana. E, no entanto, conseguimos medila. Conseguimos detectar o eco de unha catástrofe cósmica que aconteceu cando a vida na Terra era apenas organismos unicelulares. Isto disnos algo profundo sobre a natureza da gravidade. As ondas gravitacionais non son forza, son distorzóns do propio espaço-tempo. E o espaço-tempo non se disipa, non se dilui, apenas se estica. Unha onda gravitacional que atravesa o universo mantén a súa coherencia. Perde amplitude, sin, mas non perde a súa natureza fundamental. É unha ondulación na geometría. E geometría non desaparece. Agora considera o seguinte. Se o espaço-tempo pode ondular, pode tamén rasgarse. Pode ter buracos. Pode ter bordas? A relatividade geral permite singularidades, pontos onde a curvatura se torna infinita. O centro de un buraco negro é unha singularidade. O Big Bang foi unha singularidade, mas infinito é un conceito matemático, non físico. Nada na natureza é verdadeiramente infinito. Por tanto, cando a matemática prevé infinito, geralmente significa que a teoría atinxiu os seus límites, que estamos a tentar descrever algo que está alén do seu dominio de validade. E aquí está onde a física moderna se encontra nun impasse. A relatividade geral funciona perfeitamente á escala cósmica. A mecánica cuántica funciona perfeitamente á escala atómica. Mas cando tentamos aplicar ambas simultaneamente á escala de Planck, obtemos absurdos. Infinitos que non conseguimos remover. Previsóns que non facen sentido. É como tentar usar un mapa de estradas para navegar no océano. Funciona en terra, mas no mar precisas de ferramentas diferentes. Precisamos de unha teoría cuántica da gravidade, e non a temos. Há candidatos. Teoría das cordas, gravidade cuántica en loop, teoría da información cuántica. Cada unha oferece insights fascinantes, mas neñuma foi confirmada experimentalmente. E tal vez nunca sella. Tal vez a escala de Planck estexa para sempre alén do noso alcance experimental. Tal vez haxa limites fundamentais ao que podemos saber. Mas isto non significa que debemos parar de preguntar. Porque cada pregunta que facemos revela algo sobre a estrutura profunda da realidade. E ás veces, as preguntas son máis importantes que as respostas. Entón voltemos á pergunta original. Por que o espazo é frío se o sol é quente? Agora tens a resposta completa. O espazo non é frío porque está xello de algo gelado. É frío porque está quase vacío. E nese quase vacío, a temperatura é determinada pela radiación de fundo cósmica. 2,7 Kelvin. O eco do Big Bang. O sol non aquece o espazo porque non há materia suficiente para aquecer. Aquece apenas os objetos que absorben a súa radiación. E a radiación viaxa a través do vacío sen precisar de medio, porque é unha perturbación no campo electromagnético. Non é unha coisa que se move a través do espazo, é unha ondulación no propio espazo. Mas há unha camada aínda máis profunda. A razón pela cual o espazo pode ser frío e aínda asín permitir que a enerxía viaxe a través dele é porque temperatura e enerxía son conceitos diferentes. Temperatura é unha medida da enerxía cinética media das partículas nun sistema. Sen partículas non há temperatura. Enerxía é máis fundamental. Pode existir en moitas formas: cinética, potencial, térmica, electromagnética, nuclear. E pode ser convertida de unha forma para outra.
Cuando un fotón solar atinxe a túa pele, a enerxía electromagnética é convertida en enerxía cinética dos átomos da túa pele. Eses átomos vibran máis rapidamente. A temperatura da túa pele aumenta, sentes calor. Mas o fotón en sí non tiña temperatura, tiña enerxía. E esa enerxía estaba a viaxar a través do vacío, esperando encontrar materia para aquecer. Esta distinción é crucial. Enerxía non é calor. Calor é enerxía en tránsito, debido a unha diferenza de temperatura. E no vacío non há temperatura. Por tanto, non há calor. Há apenas enerxía a viaxar. Agora pensa no seguinte. Se colocases un obxeto perfeitamente isolado no espazo, lonxe de cualquier fonte de radiación, o que acontecería? Arrefecería lentamente, irradiando a súa enerxía térmica como fotóns infravermellos. Mas nunca chegaría ao cero absoluto, porque sempre há radiación de fundo cósmica. Sempre há fotóns de baixa enerxía a bombardealo. Eventualmente, atinxiría un equilibrio a 2,7 Kelvin, a temperatura do universo, e permanecería así para sempre, a menos que algo mudase, a menos que o universo continuase a expandirse e a arrefecer. Porque a radiación de fundo cósmica non é estática, está a arrefecer a medida que o universo se expande. Cuando o universo tiña metade do tamaño actual, a radiación de fundo era 2 veces máis quente, 5,4 Kelvin. Cuando tiña un décimo do tamaño, era 10 veces máis quente, 27 Kelvin. E cuando tiña apenas 380.000 anos, cuando os primeiros átomos se formaron, a radiación de fundo era de cerca de 3.000 Kelvin, quente o suficiente para brillar con luz visível. O universo inteiro brillaba con un fulgor alaranjado. Mas a medida que o espazo se expandiu, ese fulgor esticouse. Os fotóns perderon enerxía. O seu comprimento de onda aumentou. Pasaron de visível para infravermello, de infravermello para microondas, e hoxe, 13,8 mil millóns de anos depois, son microondas frías, 2,7 Kelvin. O eco máis antigo que podemos detectar, a luz máis antiga do universo. E esa luz está en todo o lado, ven de todas as direccións, é incrivelmente uniforme. Varía apenas unha parte en 100.000. Mas esas pequenas variacións son cruciais, son as sementes das estruturas que vemos hoxe. Rexións lixeiramente máis densas atraíron máis materia gravitacionalmente. Tornáronse aínda máis densas. Eventualmente, colapsaron en galaxias. E dentro desas galaxias, rexións aínda máis densas colapsaron en estrelas. E dentro desas estrelas, a fusión nuclear criou elementos pesados. Carbono, oxixenio, ferro. E cuando esas estrelas morreron, espallaron eses elementos pelo espazo. E eses elementos agregáronse en novas estrelas, e planetas, e eventualmente en ti. Por tanto, cuando ollas para o seu noturno e ves o frío e o vacío, lémbrate disto. Ese frío e ese vacío son a razón pela cual existes. Si o universo fose quente e denso por todo o lado, non habería estrutura. Non habería estrelas. Non habería planetas. Non habería vida. O frío do espaço non é um defeito. É uma característica. É o que permite que a gravidade faça o seu trabalho. É o que permite que a energia se concentre em ilhas de calor. É o que permite que a complexidade emerja. E há algo ainda mais profundo. O frio do espaço é uma consequência direta da expansão do universo. Se o universo não estivesse a expandir-se, eventualmente atingiria um equilíbrio térmico. Tudo estaria à mesma temperatura. Não haveria diferenças de temperatura. Não haveria fluxo de energia. Não haveria vida. A segunda lei da termodinâmica garante isto. A entropia sempre aumenta. E entropia máxima significa equilíbrio térmico. Morte térmica. Mas porque o universo está a expandir-se, nunca atinge equilíbrio. Está sempre a arrefecer. Sempre a criar novas diferenças de temperatura. Sempre a permitir que a energia flua. E enquanto a energia flui, a vida é possível. Portanto, o frio do espaço não é apenas uma curiosidade física. É uma condição necessária para a existência. Sem ele, não haveria tu para fazer a pergunta. E isto leva-nos a uma das questões mais profundas da cosmoloxía. Por que é que o universo é como é? Por que é que as constantes fundamentais têm os valores que têm? Por que é que a força da gravidade é exatamente forte o suficiente para formar galaxias, mas non tan forte que o universo colapse inmediatamente? Por que é que a força electromagnética
é exatamente forte o suficiente para manter átomos juntos, mas non tão forte que os electróns caiam nos núcleos. Porque é que a constante cosmológica, que determina a taxa de expansão do universo, é tão pequena. Se fosse ligeiramente maior, o universo teria expandido tão rapidamente que as galáxias nunca se teriam formado. Se fosse ligeiramente menor, o universo teria colapsado antes que as estrelas pudessem formar-se. Há duas respostas possíveis. A primeira é o princípio antrópico. O universo é como é porque se fosse diferente, não estaríamos aqui para observá-lo. Só podemos existir nun universo coas propiedades certas para permitir vida. Por tanto, non é sorprendente que observemos esas propiedades. É unha tautoloxía, mas é verdadeira. A segunda resposta é o multiverso. Tal vez exista un innúmeros universos, cada un con diferentes constantes fundamentais. A maioría é estéril, sen estrelas, sen planetas, sen vida. Mas algúns, por puro acaso, teñen as propiedades certas. E nós, inevitablemente, encontrámonos nun deses universos raros. Porque son eses universos pode existir alguén para facer a pregunta. Ambas as respostas son insatisfatorias. A primeira parece unha non resposta. A segunda é infalseável. Non podemos observar outros universos. Non podemos testar a hipótese do multiverso. Mas tal vez esa sexa a natureza das questões máis profundas. Tal vez algunhas preguntas non teñan respostas empíricas. Tal vez teñamos de aceitar que há limites ao que podemos saber. Ou tal vez non. Tal vez haxa unha teoría máis profunda esperando para ser descoberta. Unha teoría que explique por que é que as constantes fundamentais ten os valores que teñen. Unha teoría que unifique a gravidade con as outras forzas. Unha teoría que nos diga o que é realmente o espazo-tempo. E tal vez esa teoría mude completamente a nosa comprensión do frío e do calor, do vacío e da materia, da enerxía e da información. Porque no final, a física non é sobre respostas, é sobre preguntas cada vez mellores. E a pregunta sobre por que é que o espazo é frío levounos nunha jornada a través da termodinámica, da relatividade, da mecánica cuántica, da cosmoloxía. Levounos a questionar a natureza da temperatura, da enerxía, do propio espazo-tempo. E esa jornada está longe de terminar. E agora chegamos ao ponto onde a teoría encontra a observación, onde as ecuações elegantes enfrentan un universo real. Porque podes ter toda a matemática bonita do mundo, todas as previsões teóricas perfeitamente aliñadas, mas se a natureza discordar, a teoría cai. E aquí está algo que vai facerte questionar tudo o que acabaste de aprender. En 2006, a sonda espacial New Horizons foi lanzada en dirección a Plutón. Levou 9 anos e medio a chegarla. E cando finalmente pasou pelo planeta anão, en xullo de 2015, os seus instrumentos mediron algo extraordinario. A temperatura da superficie de Plutón era de cerca de menos 230 graus Celsius. Frío. Incrivelmente frío. Mas non tan frío cuanto debería ser. Plutón está a cerca de 5.000 millóns de kilómetros do Sol. Recebe apenas un milésimo da radiación solar que a Terra recebe. Pelos cálculos simples, debería estar aínda máis frío. Mas non está. Por qué? Porque Plutón ten atmosfera. Fina, tenue, composta principalmente de azoto con trazos de metano e monóxido de carbono. E esa atmosfera, por máis rarefeita que sexa, retén calor. Non moito, mas o suficiente para facer diferenza. O metano absorbe radiación infravermella, cría un efeito de estufa minúsculo, e ese efeito minúsculo é suficiente para manter Plutón algúns graus máis quente do que estaría sen atmosfera. Agora pensa nisto. Se unha atmosfera tan fina pode facer diferenza en Plutón, imagina o que unha atmosfera densa faz na Terra. Ou en Venus. Venus é o segundo planeta a partir do Sol. Está máis perto do Sol que a Terra. Recebe cerca de 2 veces máis radiación solar, mas a súa temperatura de superficie non é 2 veces máis alta que a da Terra. É moito, moito máis alta. 464 graus Celsius. Quente o suficiente para derreter chumbo. Máis quente que Mercurio, a pesar de Mercurio estar moito máis perto do Sol. Por qué? Efeito de estufa descontrolado. A atmosfera de Venus é 96% dióxido de carbono. É 90 veces máis densa que a atmosfera terrestre. E esa combinación cría unha armadilla térmica perfeita.
A radiación solar atravesa a atmosfera e aquece a superficie. A superficie emite radiación infravermella, Mas o dióxido de carbono absorbe esa radiación infravermella e reemítea en todas as direzóns, incluindo de volta para a superficie. A enerxía fica presa, a temperatura sobe, e sobe, e sobe, até atinxir un equilibrio onde a enerxía que escapa finalmente iguala a enerxía que entra. Mas ese equilibrio está a 464 graus. Venus é un aviso. Un exemplo do que acontece cando o efeito de estufa sai do controlo. E non é ficción científica, é física básica. É a mesma física que explica por que o espazo é frío, por que a Terra é habitável, por que Plutón non é tan frío cuanto debería ser. Tudo se resume a cuánto enerxía entra, cuánto fica retida e cuánto escapa. E aquí está onde a historia fica aínda máis extraña. Porque non son apenas os planetas que teñen atmosferas. As estrelas tamén teñen. Non atmosferas de gas no sentido tradicional, mas camadas exteriores de plasma que absorben e reemiten radiación. e esas camadas determinan a temperatura da superficie da estrela. O Sol, por exemplo, ten unha temperatura central de cerca de 15 millóns de graus Celsius. É onde a fusión nuclear acontece. Mas a temperatura da superficie, a fotosfera, é apenas cerca de 5.500 graus. Por que tan máis fría? Porque a enerxía xerada no núcleo leva millares de anos a chegar á superficie. E durante esa xornada é absorbida e reemitida incontáveis veces. Cada absorción e reemisión muda lixeiramente o comprimento de onda da radiación. Os fotóns de alta enerxía do núcleo son gradualmente convertidos en fotóns de enerxía máis baixa. E cando finalmente emerxen da fotosfera, son principalmente luz visível e infravermella. Mas há algo aínda máis extraño. Acima da fotosfera está a cromosfera, e acima da cromosfera está a coroa. E a coroa é moito máis quente que a fotosfera. Millóns de graus en vez de millares. Isto non faz sentido. É como se o ar acima de unha fogueira fose máis quente que a propia fogueira. Viola a intuición básica sobre como o calor flui. O calor debería fluir de quente para frío. A coroa debería ser máis fría que a fotosfera, non máis quente. Durante décadas, isto foi un misterio. O problema do aquecimento coronal. E só recentemente comezamos a comprender a resposta. Campos magnéticos. O Sol non é unha esfera uniforme de plasma, é atravesado por campos magnéticos intensos e complexos. Eses campos armacenan enerxía, e cando se reconectan, libertan esa enerxía explosivamente. Crían ondas de choque, aceleran partículas, aquecen o plasma circundante. É como se o Sol tivese un sistema de aquecimento interno separado, un sistema alimentado non por fusión nuclear, mas por enerxía magnética. E ese sistema aquece a coroa a temperaturas moito máis altas que a superficie. E aquí está a parte verdadeiramente fascinante. Ese mesmo proceso acontece en todas as estrelas con campos magnéticos fortes. E acontece en escalas moito maiores en eventos cósmicos violentos. Supernovas, colisóns de estrelas de neutróns, llatos de buracos negros. Sempre que campos magnéticos intensos se reconectan, libertan enerxía explosivamente. E esa enerxía pode aquecer materia a temperaturas incríveis, millares de millóns de graus. Temperaturas onde a materia normal non pode existir. Onde os átomos son completamente ionizados. Onde até os núcleos atómicos comezan a desintegrarse. E tudo isto está a acontecer no vacío frío do espazo, rodeado por radiación de fundo cósmica a 2,7 Kelvin. A diferenza de temperatura entre o interior de unha supernova e o espazo circundante pode ser de 1.000 millóns de graus. Tal vez a maior diferenza de temperatura que existe no universo. Pensa niso. 1.000 millóns de graus separados por algúns metros de vacío. É como ter o núcleo do Sol ao lado de hielo interestelar. E ambos existen simultaneamente. Porque o vacío non conduz calor. Porque a radiación leva tempo a viaxar. Porque o universo permite extremos que a nosa experiencia cotidiana nunca podería prepararnos para compreender. E isto lévanos a unha questán crucial. Se o espazo é tan frío, se o vacío non conduz calor, como é que algunha vez conseguimos medir a temperatura de obxetos distantes? Como sabemos que o núcleo do Sol ten 15 millóns de graus? Como sabemos que a coroa ten millóns de graus? Como sabemos que a radiación de fundo cósmica ten 2,7 Kelvin?
Non podemos enfiar un termómetro lá. Non podemos tocar. Non podemos sentir. Tudo o que temos é luz, radiación electromagnética. E desa radiación temos de inferir temperatura. E facémolo a través de algo chamado radiación de corpo negro. Un corpo negro é un obxeto teórico que absorbe toda a radiación que incide sobre ele e emite radiación apenas con base na súa temperatura. Neñún obxeto real é un corpo negro perfeito, mas moitos objetos aproxímanse o suficiente para que a teoría funcione. E a teoría dis isto. A cuantidade total de enerxía que un corpo negro irradia é proporcional á cuarta potencia da súa temperatura absoluta. E o comprimento de onda onde emite máis intensamente é inversamente proporcional á súa temperatura. Isto significa que obxetos quentes emiten principalmente luz de comprimento de onda curto, azul, ultravioleta, rayos X. Objetos fríos emiten principalmente luz de comprimento de onda longo, infravermello, microondas, ondas de radio. Cuando ollas para unha estrela e analizas o seu espectro, podes ver onde emite máis intensamente. E a partir diso, podes calcular a súa temperatura de superficie. Estrelas azuis son quentes, 10.000 graus ou máis. Estrelas amarelas, como o Sol, son medias, 5.000 a 6.000 graus. Estrelas vermellas son frías, 3.000 graus ou menos. Mas aquí está o truque. Isto só te dá a temperatura da superficie, a temperatura da camada que emite a luz que ves. Para saber a temperatura do interior, precisas de modelos. Precisas de compreender como a enerxía é xerada no núcleo, como é transportada a través das camadas, como é finalmente emitida na superficie. E estes modelos dependen de física fundamental, física nuclear para a fusión no núcleo, física de plasma para o transporte de enerxía, física atómica para a absorción e emisión de radiación, termodinámica para o equilibrio entre presión e gravidade. Cuando todos eses modelos concordan coas observazois, cuando prevén correctamente o espectro da estrela, o seu brillo, a súa evolución ao longo do tempo, entón temos confianza de que compreendemos o que está a acontecer no interior. Mas há sempre incerteza, sempre suposicións, sempre simplificacións. A realidade é sempre máis complexa que os modelos, e ás veces a realidade surpreéndenos completamente. Mas há algo que aínda non abordamos completamente. Algo que desafía tudo o que pensas que sabes sobre temperatura e enerxía. Temperatura negativa. Sin, leste ben. Temperatura negativa. Non negativa no sentido de abaixo de 0 Celsius, negativa no sentido de abaixo do cero absoluto. O que debería ser imposíbel, porque o cero absoluto é o limite inferior. É onde o movimento molecular para, onde a entropía é mínima. Non podes ir máis baixo. Exceto que podes. En certos sistemas moito especiais. Aquí está como funciona. Temperatura, na termodinámica estatística, non é apenas unha medida de enerxía cinética media. É unha medida de como a entropía muda con a enerxía. Matemáticamente, 1 sobre a temperatura é igual á derivada da entropía en relación á enerxía. Na maioría dos sistemas, cando adicionas enerxía, a entropía aumenta. Há máis formas de distribuir esa enerxía entre as partículas. Por tanto, a derivada é positiva. A temperatura é positiva. Mas en algúns sistemas, há un número máximo de estados de enerxía, un limite superior. E cando o sistema está perto dese limite, adicionar máis enerxía na verdade diminúe a entropía, porque há menos formas de distribuir a enerxía. Cando iso acontece, a derivada tórnase negativa, e por tanto a temperatura tórnase negativa. Isto foi demonstrado experimentalmente. En 2013, físicos na Alemanha criaron un gas cuántico de átomos de potasio con temperatura negativa. Non estaba máis frío que o cero absoluto. Estaba máis quente que infinito. Sin, máis quente que infinito. Porque na escala de temperatura termodinámica, a secuencia é así. Cero absoluto, temperaturas positivas baixas, temperaturas positivas altas, infinito, temperaturas negativas altas, temperaturas negativas baixas. De volta ao cero absoluto. É unha escala circular, non linear. E sistemas con temperatura negativa son máis quentes que sistemas con temperatura positiva. Se colocases un obxeto con temperatura negativa en contacto con un obxeto con temperatura positiva, o calor fluiría do obxeto negativo para o obxeto positivo. Isto parece loucura, viola toda a intuición, mas é física real. Matemática real, experimentalmente verificado. E mostra algo profundo.
A temperatura non é tão simples quanto pensamos. Non é apenas quente e frío. É unha propiedade estatística de como a enerxía está distribuída nun sistema. E en sistemas exóticos pode comportarse de formas completamente contraintuitivas. Agora, sistemas con temperatura negativa son raros. Requeren condicións moito especiais. Non vais encontralos no espazo. Non vais encontralos na natureza. Apenas en laboratorios altamente controlados. Mas o facto de existiren mostra que a nosa comprensión de temperatura aínda está a evoluir. Aínda há coisas para aprender. Aínda há sorpresas. E aquí está outra sorpresa. Vácuo cuántico. Dicemos que o espazo é quase vacío, que ten apenas algúns átomos por metro cúbico. Mas mesmo se removeses todos eses átomos, mesmo se criases un vácuo perfeito, o espazo aínda non estaría vacío. Porque o vácuo cuántico non é nada. É un mar fervente de partículas virtuais. Pares de partículas e antipartículas que aparecen espontaneamente do nada, existen por unha frazón de segundo e depois aniquílanse mutuamente. Isto non é especulación. É unha previsión da teoría cuántica de campos e foi confirmado experimentalmente a través do efeito Casimir. Se colocas dúas placas metálicas moito próximas no vácuo, as flutuacións cuánticas entre as placas son diferentes das flutuacións fora das placas. E esa diferenza cría unha forza mensurável que empurra as placas xuntas. O vácuo ten enerxía, ten estrutura, ten dinámica. Non é vacío. É o estado de enerxía máis baixo dos campos cuánticos. Mas ese estado non é cero. É un mar de actividade cuántica, e esa actividade ten consecuencias. Unha delas é a radiación Hawking. Perto do horizonte de eventos de un buraco negro, as flutuacións cuánticas poden criar pares de partículas, onde unha cae no buraco negro e a outra escapa. Do ponto de vista de un observador distante, parece que o buraco negro está a emitir radiación. E esa radiación ten temperatura. A temperatura Hawking. Para un buraco negro da masa do Sol é incrivelmente baixa, cerca de 0,06 de milionésimo de Kelvin. Moito máis fría que a radiación de fundo cósmica. Por tanto, buracos negros estelares está unha verdade a absorber máis enerxía do que emiten. Mas para buracos negros moito pequenos, a temperatura Hawking pode ser alta. Un buraco negro da masa de unha montaña tería unha temperatura de millares de millóns de graus e evaporaría explosivamente en segundos. Non sabemos se tais buracos negros primordiais existen. Terían de ter sido criados no Big Bang. Mas se existiren, algúns deles poden estar a evaporar neste momento, criando explosóns de rayos gamma que poderíamos detectar. E aquí está a parte verdadeiramente extraña. Cuando un buraco negro evapora completamente, o que acontece á información que caiu nele? A mecánica cuántica diz que a información non pode ser destruída. Mas a relatividade xeral diz que tudo o que cae nun buraco negro é perdido para sempre. Este é o paradoxo da información do buraco negro. E aínda non temos unha solución completa. Há propostas, holografía, complementaridade, firewall, mas nenhuma é universalmente aceite. E isto lévanos de volta á questão fundamental. O que é realmente o espazo-tempo? É unha entidade fundamental ou emerxe de algo máis profundo? Há físicos que acreditan que o espazo-tempo é emerxente, que non é fundamental, que emerxe de graus de liberdade cuánticos máis básicos, como a temperatura emerxe do movimento molecular, como a presión emerxe de colisóns de partículas. Se isto for verdade, entón perguntar por que é que o espazo é frío pode ser como perguntar por que é que a temperatura é quente. A pergunta non faz sentido, porque temperatura é definida en termos de enerxía cinética. Non podes ter temperatura sen movimento. Da mesma forma, talvez non posas ter espazo sen estrutura cuántica subjacente. E talvez o frio do espaço seja simplesmente uma consequência de como essa estrutura se manifesta a escala macroscópica. Isto é especulação profunda. Estamos nos limites do conhecimento humano. Mas é especulação informada, baseada em matemática rigorosa, baseada em princípios físicos testados, baseada em observações do universo real. E aqui está o que sabemos com certeza. O espaço é frio porque está quase vazio. E está quase vazio porque o universo se expandiu. E expandiu-se porque começou num estado incrivelmente denso e quente. E arrefeceu à medida que se expandiu. E continuará a arrefecer à medida que continua a expandir-se.
Daqui a 100 mil milhões de anos, a radiação de fundo cósmica terá arrefecido a uma fração de Kelvin. Daqui a 1 trilhão de anos, será ainda mais fria. E, eventualmente, em escalas de tempo que desafiam a compreensão, o universo aproximar-se-á do zero absoluto. Mas nunca lá chegará. Porque sempre haverá flutuações quânticas. Sempre haberá radiación Hawking de buracos negros. Sempre haberá energía escura a impulsionar a expansán. O universo nunca morrerá completamente. Apenas se tornará cada vez máis frío, cada vez máis vacío, cada vez máis escuro. Y tal vez, en algún canto remoto dese futuro distante, unha flutuación cuántica rara críe unha nova región de baixa entropía, un novo Big Bang, un novo universo. Y nese novo universo, tal vez haxe alguén a ollar para o seu noturno e a preguntarse por que o espazo é frío. E a resposta será a mesma. Porque o espazo é vasto. Porque a materia é rara. Porque a enerxía está espallada tan finamente que raramente se concentra o suficiente para criar calor. Mas esa vastidão non é vacía. É estruturada pela gravidade. É permeada por campos. É atravesada por radiación. É o palco onde a danza cósmica acontece. Es un padrón temporario de orden nun universo que tende para a desorden. E a única razón pela cual existes é porque a gravidade conseguiu criar illas de estrutura nun océano de vacío. Por tanto, cuando ollas para o ceo noturno, non velles apenas frío e escuridão. Ve o berzo da complexidade. Ve o palco onde a vida se tornou posível. Ve a tela sobre a cual o universo pinta a súa historia. E lémbrate, o frío do espazo non é un defeito. É unha característica. É o que permite que todo o resto exista, incluindo tú. E agora chegamos ao ponto onde a ciencia encontra a filosofía, onde as ecuações encontran o misterio, onde o coñecimento encontra os seus propios limites. Porque aquí está a verdade que ninguén te dis. Tudo o que acabaste de aprender, toda esta jornada a través da termodinámica, da relatividade, da mecánica cuántica, toda esta compreensón sobre por que é que o espazo é frío, asenta sobre fundações que non compreendemos completamente. Sabemos como a gravidade funciona. Sabemos que curva o espazo-tempo. Sabemos prever órbitas planetarias con precisán de milímetros. Mas non sabemos o que é realmente a gravidade. Non sabemos por que é que a masa curva o espazo-tempo. Apenas sabemos que curva. Sabemos como a mecánica cuántica funciona. Sabemos calcular probabilidades de eventos cuánticos con precisán de 15 casas decimais. Mas non sabemos o que significa realmente unha función de onda. Non sabemos o que acontece durante unha medición. Apenas sabemos que funciona. Sabemos que o universo se expande. Sabemos que comezou nun Big Bang a 13,8 mil millóns de anos. Mas non sabemos o que causou o Big Bang. Non sabemos o que había antes. Tal vez a pregunta nin faza sentido. Tal vez o tempo en sí teña comezado no Big Bang. E aquí está onde a física atinxe a súa fronteira máis profunda, onde as leis que descreven o universo deixan de funcionar, onde obtemos infinitos nas ecuações, onde a matemática grita que algo está errado. A singularidade do Big Bang, o centro de un buraco negro. A escala de Planck. Nestes lugares, a relatividade xeral e a mecánica cuántica entran en conflito. Ambas non poden estar certas simultaneamente. E, no entanto, ambas funcionan perfeitamente nos seus propios dominios. Isto non é unha falla da ciencia. É unha característica. É a ciencia ser honesta sobre os seus limites. A dicer, aquí está onde sabemos. E aquí está onde non sabemos. E tal vez nunca saibamos. Tal vez haxa preguntas que están para sempre alén do alcance da investigación empírica. Tal vez haxa verdades sobre o universo que nenhuma experiencia pode revelar. Tal vez a realidade sexa máis extraña do que cualquer teoría que posamos conceber. Mas isto non significa que debemos parar de preguntar, porque cada pregunta que facemos, mesmo que non teña resposta, revela algo sobre a estrutura do coñecimento, sobre os limites do que é posíbel saber, sobre a natureza da propia realidade. Considera isto. Há 3 abordaxens filosóficas fundamentais para comprender o universo. 3 formas de pensar sobre o que é real. A primeira é o realismo. A idea de que o universo existe independentemente de nós, que as estrelas brillaban antes de haber ollos para as ver, que as leis da física operaban antes de haber mentes para as comprehender, que a realidade é obxectiva, externa, independente do observador.
Esta é a visón que a maioría dos cientistas asume implícitamente e funciona extraordinariamente ben. Permítenos facer previsões, construir tecnoloxía, explorar o cosmos. Mas teño un problema. A mecánica cuántica. Porque na mecánica cuántica, o observador non pode ser separado do observado. O ato de medir muda o sistema. A función de onda colapsa. E isto suxere que tal vez a realidade non sexa tan obxectiva cuanto pensamos. Tal vez dependa de alguma forma da observación. A segunda abordaxe é o idealismo. A idea de que a consciencia é fundamental, que a materia emerxe da mente, non o contrario. Que o universo é de alguma forma mental. Que a realidade é construída pela observación. Esta visão resolve o problema da medición cuántica. Se a consciencia é fundamental, entón faz sentido que a observación consciente colapse a función de onda. Mas cría novos problemas. Como é que múltiplas consciencias interaxen? Como é que chegamos a acordo sobre a realidade partillada? E o que acontecía antes de haber consciencia? A terceira abordaxe é o estruturalismo. A idea de que o que é real non son as coisas, mas as relacións entre elas. Que o universo é fundamentalmente matemático. Que as ecuacións non descreven a realidade, son a realidade. Que tudo o que existe son padróns, estruturas, información. Esta visão é atraente para físicos teóricos, porque a matemática funciona tan ben, porque as simetrías da natureza son tan profundas, porque parece que o universo é escrito en linguaxe matemática. Mas tamén ten problemas. Se tudo é matemática, por que é que esta matemática particular? Por que é que estas ecuacións e non outras? E aquí está a verdade. Neñuma destas abordaxes é completamente satisfactoria. Cada unha captura algo importante, cada unha falla en algún aspecto. E tal vez iso nos diga algo profundo. Tal vez a realidade sexa máis subtil do que cualquier filosofía única pode capturar. Tal vez precisemos de todas as tres perspectivas. Tal vez a verdade estexa algures na intersección. Ou tal vez estexamos a facer as preguntas erradas. Tal vez perguntar o que é real sexa como perguntar o que aconteceu antes do Big Bang. Tal vez a pergunta presupoña conceitos que non se aplican. Tal vez a realidade non sexa unha coisa que é, mas un proceso que acontece. E isto lévanos de volta ao frío do espazo. Porque o frío do espazo non é apenas un facto físico, é unha xanela para estas questões máis profundas. Cando dices que o espazo é frío, estás a facer unha afirmación sobre temperatura. Mas temperatura é unha propiedade estatística de sistemas con moitas partículas. No vacío quase perfeito do espazo, há tan poucas partículas que o conceito de temperatura quase perde significado. Quase, mas non completamente. Porque aínda há a radiación de fundo cósmica. 2,7 Kelvin, o eco do Big Bang. E esa radiación é real? Existe independentemente de nós? Ou é apenas unha descrición útil de padróns de enerxía? E cando dices que ten temperatura, estás a descrever unha propiedade obxectiva? Ou estás a descrever como interaxiría con un termómetro se la colocases un? Estas preguntas non ten respostas fáceis, e tal vez non debon ter, porque a ciencia non é sobre certezas, é sobre modelos cada vez mellores, aproximacións cada vez máis precisas, comprensión cada vez máis profunda. E aquí está o que sabemos. Sabemos que o modelo funciona. Sabemos que podemos prever a temperatura da radiación de fundo cósmica. Sabemos que podemos medila. Sabemos que corresponde ás previsóns da teoría do Big Bang. E iso é extraordinario. Mas tamén sabemos que há coisas que non sabemos, Coisas que tal vez nunca saibamos. E iso tamén é extraordinario, porque mostra que o universo é máis rico, máis profundo, máis misterioso do que cualquier teoría completa podería ser. Pensa na materia escura. Sabemos que existe. Vemos os seus efeitos gravitacionais. Mas non sabemos o que é. Non é feita de átomos. Non interage electromagnéticamente. Non emite luz. Non absorbe luz. Non reflete luz. É completamente invisível, detectável apenas a través da gravidade. 85% da materia no universo é feita de algo que non comprendemos. Algo que nunca vimos directamente. Algo que coñecemos apenas a través dos seus efeitos sobre coisas que podemos ver. E a enerxía escura é aínda máis extraña. 68% do conteúdo enerxético do universo é unha forma de enerxía que permea todo o espazo.
que ten presión negativa, que está a facer o universo expandirse cada vez máis depresa, e non temos idea do que é. Non é unha partícula. Non é un campo no sentido usual. Pode ser uma propriedade do próprio espaço vazio. Pode ser a constante cosmológica que Einstein introduziu e depois chamou o seu maior erro. Pode ser algo completamente diferente que ainda não imaginamos. Portanto, quando olhas para o céu noturno, lembra-te disto. 95% do universo é feito de coisas que não compreendemos. E os 5% que compreendemos apenas parcialmente. Sabemos como se comportam, mas não sabemos verdadeiramente o que são. E isto não é motivo para desespero. É motivo para admiração, porque significa que ainda há tanto para descobrir. Ainda há tantas perguntas para fazer. Ainda há tanto mistério. A ciência não mata o mistério. Aprofunda-o. Cada resposta revela novas perguntas. Cada descoberta abre novos territórios de ignorância. E isso é lindo. Porque aqui está a verdade final. O universo não nos deve explicações. Não tem obrigação de fazer sentido para nós. Não foi construído para ser compreendido. E, no entanto, podemos compreendê-lo. Parcialmente, imperfeitamente, mas genuinamente. Podemos olhar para o céu noturno e ver não apenas pontos de luz, mas estrelas. Fornallas nucleares a millóns de anos-luz de distancia. Podemos medir a temperatura do espaço e compreender que é o eco do nascimento do universo. Podemos trazar a historia cósmica desde o Big Bang até o presente. 13,8 mil millóns de anos de evolución cósmica. E podemos facer isto porque somos parte do universo, non observadores externos, non espíritos desencarnados, mas padrões de materia e enerxía suficientemente complexos para se tornaren conscientes, para faceren preguntas, para procuraren respostas. Cada átomo no teu corpo foi forxado no núcleo de unha estrela. O carbono, o oxixenio, o azoto, o ferro, todos criados por fusão nuclear. Todos espallados pelo espazo cando esas estrelas morreron. Todos reunidos pela gravidade en novas estrelas, novos planetas, nova vida. Es literalmente poeira de estrelas. Non metafóricamente, literalmente. Os átomos que te compoen son os mesmos átomos que unha vez estiveron no núcleo de unha estrela masiva, que sobreviveron a unha explosión de supernova, que viaxaron a través do espazo durante millóns de anos, que se agregaron na nebulosa solar, que formaron a Terra, que foron incorporados en organismos vivos, que eventualmente se tornaron tú. E eses átomos non son permanentes. Estás constantemente a trocar átomos con o ambiente. Respiras oxixenio, expiras dióxido de carbono, comes comida, excretas residuos. Cada 7 anos, quase todos os átomos no teu corpo foron substituídos. Es un padrón, non unha substancia. Un proceso, non unha coisa. E ese padrón é incrivelmente improbável. A secuencia de eventos que levou a túa existencia é tan longa, tan complexa, tan dependente de coincidencias, que é quase milagrosa. Quase, mas non completamente. Porque non foi un milagre. Foi física, química, bioloxía, evolución. Mas iso non torna menos extraordinario. Torna máis. Porque significa que o universo, a través de procesos puramente naturais, a través de leis físicas cegas e indiferentes, conseguiu criar algo que pode compreender esas mesmas leis. Conseguiu criar consciencia. Conseguiu criarte. E agora voltemos ao inicio. Lembraste da pregunta con que comezamos? Por que o espazo é frío se o sol é quente? Agora sabes a resposta. Sabes que o espazo non é frío porque está cheio de algo xelado. É frío porque está quase vacío. Sabes que o sol non aquece o espazo porque non há materia suficiente para aquecer. Sabes que a radiación viaxa a través do vacío sen precisar de medio. Sabes que temperatura é unha propiedade da materia, non do espazo. Mas máis importante, sabes que esta pregunta simple se abriu unha porta para compreensões profundas. Levoute a través da termodinámica, da relatividade, da mecánica cuántica, da cosmoloxía. Levoute a cuestionar a natureza da temperatura, da enerxía, do espazo-tempo, da propia realidade. E iso é o que as boas preguntas facen. Non te dan apenas respostas, dánte novas formas de pensar, novas perspectivas, novos misterios. Porque aquí está o segredo. As preguntas son máis importantes que as respostas. As respostas fexan portas, as preguntas ábrenas. As respostas dánte coñecimento, as preguntas dánte sabedoría.
E a sabedoría está en saber que nunca saberás tudo, que sempre haberá máis para aprender, que o universo é máis vasto, máis profundo, máis extraño do que cualquier mente pode comprender completamente. Mas iso non significa que debemos parar de tentar. Significa que debemos continuar a preguntar, continuar a explorar, continuar a maravillarnos. Porque no final, non somos apenas observadores do universo. Somos o universo a observarse a sí propio. Somos a forma como o cosmos se torna consciente. Somos poeira de estrelas contemplando estrelas. E cuando ollas para o ceo noturno, cuando sentes o frío do espazo, Cuando te maravillas con a vastidão do cosmos, lémbrate disto. Non estás separado do universo. Es parte dele. Cada pensamento que tens é un evento cósmico. Cada pregunta que faces é o universo a questionarse a sí propio. Cada momento de admiración é o cosmos a maravillarse con a súa propia existencia. O frío do espazo non é un defeito, é unha característica, é o que permite que a complexidade emerxa, é o que permite que a vida exista, é o que permite que tú existas. E tal vez, apenas tal vez, a razón pela cual o universo é como é, a razón pela cual as constantes fundamentais teñen os valores que teñen, a razón pela cual o espazo é frío e as estrelas son quentes, a razón pela cual a gravidade funciona e a mecánica cuántica é extraña. Tal vez todo isto sexa necesario para que algo como tú posa existir. Para que algo posa facer preguntas, para que algo posa procurar respostas, para que algo posa compreender. e se iso for verdade, Entón non é un accidente. É unha inevitabilidade. É o que acontece cando o universo se torna suficientemente complexo. É o que acontece cando a materia se organiza de formas suficientemente intrincadas. É o que acontece cando 13,8 mil millóns de anos de evolución cósmica culminan nun padrón capaz de se recoñecer a sí propio. Por tanto, cando ollas para o ceo noturno, non vexas apenas frío e escuridão. Ve posibilidade, ve potencial, ve o verso de tudo o que es. E faz a próxima pergunta, porque as perguntas nunca acaban. E iso é o máis belo de tudo. Por que existe algo en vez de nada? Por que o universo é comprensível? Por que a matemática funciona tan ben? Por que a consciencia existe? O que é realmente o tempo? O que é realmente o espazo? O que é realmente a realidade? Estas preguntas non teñen respostas fáceis. Tal vez non teñan respostas de todo, mas vale a pena facelas, porque ao facelas, tornaste máis do que es. tornaste parte da grande conversa. A conversa que a humanidade ten tido desde que ollou pela primeira vez para o ceo e se preguntou por qué. E esa conversa continúa. En cada laboratorio, en cada observatorio, en cada mente curiosa, en ti. Por tanto, continúa a preguntar, continúa a explorar, continúa a maravillarte. Porque no final, o frío do espazo non é apenas un facto físico, é un convite. Un convite para compreender, un convite para questionar, un convite para facer parte de algo maior do que tú propio. E cando aceitaste ese convite, cando fixeste a pregunta sobre por que o espazo é frío, comezaste unha xornada que nunca termina verdadeiramente. Porque cada resposta é apenas o comezo de unha nova pergunta. E cada pergunta é unha porta para un universo de posibilidades. E tal vez sexa iso que significa estar vivo. Estar consciente. Estar humano. Non ter todas as respostas, mas ter a coraxe de facer as preguntas.